Eu creo que con Curros, en certa maneira, medramos todos, non? Con esa idea do Curros do rexurdimento, con Rosalía e con Eduardo Pondal, como eses tres piares básicos do rexurdimento en Galicia. Pero o gran descoñecido é o que foi o Curro xornalista e tamén, en certa maneira, un pouco tamén o que pasa con Rosalía, o que significou Curro realmente no seu tempo, tanto para os galegos de aquí como para os galegos de alá, como para a colonia galega emigrada na Habana. Curros tivo moitísimo peso, foi un referente non só como bardo, non só como no ámbito da poesía, sino como referente en certa maneira intelectual, pola opinión que el profesaba nos medios. E eu creo que é moita hora de recuperar o que foi o labor do Curro xornalista, como unha arma para cambiar a sociedade. Ele entendía un xornalismo implicado. El falaba nun momento nun artigo de La Tierra Gallega, fala de la civilizadora misión de la prensa, que significaba que él non consideraba simplemente contar os feitos, sino implicarse no que contaba. Colaborou nas principais cabeceras do seu momento, desde El Imparcial, desde El País, foi correspondente das guerras carlistas no País Vasco, e logo xa cando marcha a Cuba, que xa é no momento en que el asenta, digamos, de certa maneira, o que é o seu labor xornalístico, creando el Diario da Familia, pero sobre todo La Tierra Gallega, que foi unha das grandes cabeceiras creadas por un galego na emigración. Pero Curros foi unha persoa moi controvertida no seu tempo, tivo moitos problemas que por todos coñecidos, dende pola iglesia, coa súa familia, tivo unha serie de problemas porque efectivamente era unha persoa que non calaba o que decía as cousas. De feito, La Tierra Gallega pechou, unha das razóns do seu peche, que existen moitas, é porque realmente a él se lle acusou nun momento determinado de ser pro-mambí, que era algo moi mal visto na colonia, como que apoiaba a independencia cubana. Pero él sempre se defendeu, él sempre dixo que defendía, eu creo que algo moi importante, a independencia da prensa por riba de todo, decir o que él quería decir. E, de feito, él en moitos momentos fala da independencia política tamén, ainda que iso non lle evita ser un gran defensor do regionalismo. El o que fai é, el defende o que el quere defender, con todas as consecuencias que iso lle trouxo. Realmente tivo moitos problemas con distintos sectores por eso, pero el deulle igual, porque el era unha persoa moi clara e que realmente non lle asustaban as penalidades, nin lle asustaba o que pudiesen decir, sino ser moi claro. Pero se eu penso a Curros hoxe, pensaríao como un ser moi libre. É dicir, el comulgaría con determinadas cousas, de determinadas ideoloxías, pero o que non lle gustase non quedaría calado. Sementache liberdade, pero veu curisco e aseadas. Medraron ervas ruís, apareceron corvos por bandadas, nubeiros de ratos, pragas de escarabellos, e apedraron, roeron, comeron a semente. Contigo falo, Manuel Curros Enríquez, e agora interrogo aos teus verdugos. Quen quixo matar a luz que Curros alcendeu? Que foi da súa paixón? Quen deixou enfriar o lume das súas verbas? Ai,